Bueno, rapaces, acabamos outra galaica de Ames. Ao final non me queixo que rígida, A decir, estaba o día moi rápido. Vamos a esperar que pase aquí. Estaba o terreno moi rápido, estaba moi ben. Esta diría que de rígida non me podo queixar, que fun moi ben con esta bici. Non notei, quizás nas baixadas sí que notei que aí me doían un pouco os brazos na última volta, pero na primeira volta moi ben. Jodeu o prato de 36 na máis que na petada esa do medio. Despois, ben, usas un poquinho máis piños de arriba, pero bastante ben, moi contento, Pensei que me iba a joder máis en esa petada. E non sei que máis iba a dicir. Bueno, non nos pasou nada. O único, que é o que xa contaba que me iba a pasar, é o tema do freno de atrás, que notase moito a diferencia do MT200 ao a levar o XT na outra. Para frenar había puntos que tiña que meterlle 2 dedos, porque tiña que facer moita forza para frenar a bici. Pero bueno, non me queixo, Polo resto, chapó.